A solidaridade é protagonista de moitas iniciativas cidadáns no Nadal. Nestas datas, a comunidade de San Francisco Javier, en Lugo, celebra dende hai uns anos un festival en apoio ás familias en recursos. Con unha doble finalidade. A primeira é festexar, que sexa un momento de festa dentro desto propio do tempo de Nadal, con panxoliñas dos pequenos e dos grupos da parroquia, e por outro lado ten unha finalidade solidaria, non? De recaudar fondos para despois apoiar as familias da parroquia que teñen maior necesidade, agora neste tempo de Nadal, pero tamén durante todo o ano. Cada quen colabora co mellor que sabe facer. Os alumnos do Conservatorio Xoán Montes non dubidaron en aportar o seu talento. Me pidieron ayuda para un concierto solidario e, ya que es Navidad, pues venimos a ayudar. Nesta festa, todos, en especial os máis pequenos, teñen claro o seu papel. Soy un ángel e tengo que tocar unha campana e decirles cosas a los pastores. Yo soy una posadera. Voy a abrirle la puerta a María y a José. A magia destas datas reuniu centenares de persoas no templo. Yo llevo muy poquito, yo me acabo de incorporar. Llevo desde el mes de mayo y estas son mis primeras navidades aquí en la parroquia. Colaborar con la parroquia, con los niños en catequesis. Estamos aquí con la parroquia, que es una parroquia que, como podéis ver, se vuelca mucho con los necesitados. E aquí estamos para celebrar a Navidad. Os asistentes amosaron a súa xenerosidade coa compra de rifas para o sorteo dunha tradicional cesta de Nadal.